Vale, bueno, vamos pasar ao tema das tarifas. Isto seguramente o que máis inquieta, no? Que máis, o tema de calcular orzamentos, é un tema así bastante estresante. Entón, seguramente, claro, vos diredes, a ver si estes de ACPI nos pasan un tarifario así, non? Unhas tablas de precios e tal. Pois vai ser que non, porque resulta que hai un organismo, a Comisión Nacional de Competencia, que nos proíbe ás asociacións profesionais publicar tarifas ou guías de prezos, publicar guías a título aínda que sexa orientativo. Non nos deixan facelo. A Comisión Nacional da Competencia. Que non estamos colegiados. Claro, que os arquitectos están colegiados e poden establecer... Bueno, eu creo que non é realmente por eso, pero bueno, eso é un tema que xa para outro coloquio, vamos. Según, nos comentaban o abogado, a abogada que temos, Mariona Sardá, en Cataluña, que iso é unha das causas polas que non podemos establecer tarifas. Bueno, a cousa, polo que vos decía, isto é unha captura dunha noticia. Crónica dunha asociación sancionada. Recientemente llega a la Asociación de Diseñadores de la Comunidad Valenciana una notificación de una providencia de premio requiriendo el pago de importe de la sanción relacionada con el libro El valor del diseño. Esta asociación valenciana publicou un libro que era un tarifario profesional, non? Así, unha especie. Esta Comisión Nacional da Competencia meteulle un puro de 24.000 eurazos. O sea que, cuidado. Bueno, pois nada. A ver, tarifarios, a velos hainos. O que pasa é que nós non vos podemos... O sea, hainos tarifarios que colgou xente, podedes buscar en Google, hai xente que incluso colga tarifarios ou tablas de precios orientativos que a colga por aí, ¿no? En internet, pero nós non podemos. De todas formas, tamén é dicir que a nosa profesión é unha profesión tan aberta a nivel creativo como a nivel de negocio, con o cual están agora mesmo coa expansión das redes sociais e o potencial que ten internet, están aparecendo propostas novas constantemente. Por moitos anos que leves na profesión, realmente sempre vas a ter o problema de ter que tarifar ou presupuestar cada traballo desde cero, non? Entón, sí que hai certos sectores que teñen unhas pautas establecidas, pero son sectores nos que o ilustrador, polo xeral, traballa de xeito asalariado. Quero dicir, por exemplo, no sector da animación, dos debuxos animados, pois hai convenios xa dentro do sector audiovisual para que un técnico en animación, un iluminador, o que sexa, cobre X ao mes. Logo os freelance móvense entre certas cantidades. Son sectores onde, máis ou menos, se levan feitos centos de series, de películas, e as cantidades que se moven para unha produción solen ser máis ou menos as mesmas de base, non? Entón aí sí que ides a poder ter referencias. Logo, que vos chega un tipo e acaba de inventar unha cousa nova e nin ti nin el sabes, porque é a primeira vez que se fai, como presupuestar ese proxecto. Pois aí tes o problema de intentar equiparalo ou buscar cousas similares a partir das cales ti construir un orzamento, preguntarlle a outros profesionais, pero que isto é algo que nos pasa constantemente a xente que levamos anos. Quero dicir, esta é unha cousa coa que imos a ter que convivir de calquera xeito, non? Con o tema de que a tarifa ou a elaboración dun orzamento sempre vai a ser unha aventura prácticamente en cada traballo. Ben, a infografía deste capítulo, falamos un pouco de que tipo de baremos podedes aplicar para facer orzamentos de proxectos e tal, sobre todo en proxectos relacionados que veñen de axencias ou de institucións, campañas de comunicación, este tipo de cousas, non? Ou de publi, de branding, merchandising, Bueno, aquí o que fixemos é importante o que decíamos no capítulo 1, que o voso traballo, o beneficio do voso traballo ten que ser proporcional á explotación ou á difusión dese traballo. Entón, neste gráfico o que intentamos foi resumir que o voso traballo, digamos, o que tedes que orzamentar é, por unha parte, as vosas horas de traballo, pero por outra parte, a difusión que vai ter ese traballo. O sea, os dous vectores son igual de importantes. Quero dicir, non ten sentido que, por exemplo, vos encarguen un traballo de publi
é que o cobredes o prezo a hora. Levouvos 10 horas, 10 por 25, 250 euros, unha cousa que vai ter difusión a escala planetaria, non? E que poden ver 10, 20, 50 millóns de persoas. Non podes aplicar simplemente o prezo, a tarifa de mao de obra. Por eso é importante que cando vos chamen para facer un traballo, que preguntedes, que vos den toda a información posible. Bueno, algunhas xa a escaquean bastante, non? Pero bueno, que vos den a maior cantidad de información, de datos, de que difusión vai ter, en que soporte se vai explotar o proxecto, canto tempo vai estar circulando, etcétera, etcétera. Porque eses son os baremos que necesitades para atinar o orzamento. Entón, aquí temos, isto resolvimos como un folleto de pizzas, non? Entón, temos traballo sinxelo, medio e laborioso. Vedes que, digamos, as pizzas son cada vez, digamos, o dibuixo é un pouco máis elaborado. Isto aquí, traballo, que é a flecha vertical, e logo temos a flecha horizontal, que é no que expresamos o que é a difusión. Quero dicir, pode ser unha difusión pequena a nivel local, unha difusión mediana a nivel autonómico, e logo pode ser unha gran difusión que pode ser a escala, pois imagina, de Europa ou a escala planetaria. Obviamente, a difusión e a explotación cambian. En función deso, tedes que orzamentar. Logo poñemos que extras que incrementan o precio. A complexidade, por exemplo, do estilo, ou se é un... por exemplo, hai áreas, por exemplo, a ilustración científica, que son cousas que teñen moita calceta, moita cociña, non? Ou ilustracións máis ou menos hiperrealistas. A complexidade ten un plus. A rapidez ten un plus, porque, por exemplo, bueno, sí, en Publi dicen, moitas veces vos dicen, necesitamos tal ilustración, tal, pum, para unha campaña que lanzamos o luns, non sei que, poderías telo para o luns? E dices ti, bueno, sí, o que pasa é que, claro, é un finde, claro, as horas extras que vas meter o fin de semana, eso tamén se ten que reflexar, non? É moi habitual no mundo da publicidade, eu teño traballado moito para moitas axencias e o polo xeral chamante un venres para que entregues un luns. Eles vanse a descansar e ti quedas currando. Eso hai que cobralo. Se o cobras, pues, se o pagan, ben, sabes? É a mítica expresión, necesito isto para ayer, non? Un clásico. É un clásico, sí. Bueno, outro extra que incrementa o precio é a creatividade. Non é o mismo que vos chamen de un sitio que te digan hazme unha mascota deste palo, un mono non sei que este sujetando un palo, non sei que, e con catiuscas e non sei que, non sei cuánto. Bueno, vale, eso non é o mismo cando o cliente ten claro o que quere e che dice unha referencia. O podes facer un pouco no estilo que fai fulanito, ou fai o dibuixo en plan Samurai Jack ou o que sea. Claro, eso non é o mismo que se te dicen quero unha mascota para a miña empresa, non teño ni idea de que... Quero unha mascota para unha empresa e non teño ni idea de como a quero, ou quero unha mascota que... a ver que se te ocurre, ¿no? A ver que se te ocurre. Que exprese los valores de mi empresa. E dices ti, pero tens valores? Sí, bueno, os valores da marca ou da empresa, ¿no? Valores da empresa ou bueno, sí, whatever, cosas que se escoitan por aí, non? Pero, claro, non é... As que teñen valores, sí. Claro, o sea, a creatividade conta. Unha cosa, si che dan todo mascadiño, claro, vai vos ser menos traballo que facer un traballo de investigación ou de desbarre ou de brainstorming ou, ¿no? ou de creación. Vale, bueno, isto é unha recomendación de Grafiscopio. Si cobras pouco nunca te faltará trabajo, pero sempre te faltará dinero. Non los vides, pendejo. Bueno, vamos, así para non demorarnos, vamos a ir rapidiño. Ahora pasamos á parte do... Bueno, xa pasamos ao Ecuador e vamos a ir un pouco máis a tal, porque en realidade todo xa está aí na guía, nos PDFs, na guía en papel.